Hola María, vamos con Bruna. unha novela. Pois cunha novela exactamente o Premio de Narrativa Breve Repsol 2018 de Antón Lopo titulado Extraordinario. E vai E de... vai de que, bueno, é unha novela un pouco sobre as relacións familiares, sobre o amor, pero eu diría incluso que sobre o aprendizaxe sobre un mesmo. Aprender a A coñecerse a un coñecerse o mesmo. mesmo. Sí, bueno, é un pouco a liberdade. O protagonista é un rapaz que leva 30 anos sin falar con súa nai e de repente recibe a chamada de súa irmá, que a nai está no hospital e que necesita a súa axuda. Entón, bueno, ten que volver a enfrentarse pois, a ese pasado, a esas complicacións, a esas A relacións esas relacións un familiares. pouco tensas, un pouco especiais. Ao mismo tempo tamén é un pouco, supoño que algo, o medo de decir hai 30 anos que non a vexo, o sea, a visión que teño é a de hai 30 anos, isto cambiou, non cambiou, como Como enfrontarme a e como eso, me vai como me recibir? van a recibir, un pouco todo eso. Así que, Premio Pois Narrativa Breve Repsol bueno, eu 2018. coñezo como escribe Antón Lopo. Lopo. Podo dicirche que interesante, xa leí outra novela del, tuve que era unha monxa o protagonista. Bueno, aquel era un pouco misterio e historia, era moi interesante aquel libro. Pero bueno, vamos a ver, porque tamén ten unha sensibilidade especial Antón A Lopo. escribir, E sí. creo que si fala de relacións, de amores, de convivencia, creo que vai a estar ben. Así que sí, ademais podo decir que son amiga de Antón. ¿Ves? Pues que claro, hay podo, tal, non podo que falar mal puede del. ser objetivo. Non podo, ademais de ser amiga, e tamén paisana, que somos do mesmo pobo. Entón, claro, xa non pola novela, sino por Antón, hai que lela. Así que, Extraordinario. pois, extraordinaria novela.